Boas tardes a todas e a todos. Vamos a dar comezo a este pleno ordinario do mes de xaneiro, que ten entre os puntos da súa convocatoria, en primeiro lugar, actividades de control. Dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación desde a última sesión plenaria e tamén o expediente 3508/2023 da acción de conta do período medio de pago e morosidade do terceiro trimestre do 2024. Pasamos á parte resolutiva e, antes de iniciar a mesma, temos na convocatoria deste pleno 6 puntos, pero tal como se acordou nunha xuntanza dos voceiros dos grupos que conforman este pleno, vamos a retirar, por acordo das forzas políticas, dos grupos políticos, vamos a retirar o punto número 5, expediente 168/2019, ditamen para a terceira aprobación provisional do Plan Xeral de Ordenación Municipal, PEXON, de tal xeito que o retiramos desta orde do pleno, e este punto será tratado nun pleno extraordinario a convocar o día 10 de febreiro, que foi a data acordada, como digo, polas 4 grupos políticos. Trasladado isto, damos, polo tanto, comenzo ao trato da parte resolutiva, onde en primeiro lugar temos a aprobación da acta da sesión anterior, acta que corresponde ao 28 do 10 do ano 2024. Algúnha cuestión ou comentario que facer a mesma? Non, procedemos á súa votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 2, expediente 2934/2024, ditame para aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por suministración de agua potable en relación ás fugas de auga. Cedo ya a palabra, en este caso, secretario, para dar lectura á comisión ou a interventora. Sí, pois espera que o teu... Sí, porque isto foi na Comisión de Contas. Ben. Bueno, pola Comisión Especial de Contas aprobouse ditaminar... Está? Sí. Pola Comisión Especial de Contas acordouse ditaminar favorablemente a moción por 4 votos a favor do Partido Socialista Obrero Español, 2 abstencións do Partido Popular, unha abstención do Bloque Nacionalista Galego e 2 abstencións de Esquerda Unida. Proponse ao pleno, entonces, a vista da... A vista da... Bueno, ditaminouse favorablemente, da igual, despois recollerase ben na acta. Cambio o orde. Dos Esquerda Unida, unha do BNG, 2 do Partido Popular. Do Bloque dixo dúas. Unha. Pero, bueno, ditaminouse favorablemente, da igual. A vista do... Bueno, espera, paso a ler. Por acordo do Pleno de data 30 de setembro de 2024, aprobouse provisionalmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por suministración de auga potable en relación ás fugas de auga. Segundo, en dita sesión plenaria, foi recollido o compromiso do señor alcalde para recoller como alegacións a ampliación do prazo para a reparación das fugas de auga de 2 días a 1 semana. Terceiro, con data 9 de outubro de 2024, o acordo provisional foi sometido a exposición pública polo prazo de 30 días hábiles mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia número 197. Durante dito plazo non foron presentadas outras alegacións ou acordo de aprobación provisional e proponse ao Pleno, á vista dos anteriores antecedentes, tendo en conta a normativa de aplicación e considerando que o expediente está tramitando conforme á legislación aplicable, proponse, primeiro, estimar a alegación da ampliación do plazo para a reparación das fugas de augas de 2 días a 1 semana. Dito prazo constitúe un máximo, xa que canto antes se arranxe a fuga polo interesado, menos auga consumirá e, polo tanto, menos importe deberá aboar.
Segundo, aprobar con carácter definitivo, unha vez resoltas a alegación presentada, a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por suministración de auga potable en relación co artigo 6.2, que pasaría a ter o carácter definitivo siguiente. Consumo desproporcionado por fuga de auga. Sendo segundo disposto no artigo 23 da Ordenanza Xeral Reguladora do Servicio de Suministración de Auga Potable, os contadores forman parte das instalacións interiores, polo que serán de titularidade de cada usuario, sendo responsabilidade deste o seu mantemento e, de ser o caso, a súa sustitución en caso de avaría, que deberá ser autorizada previamente polo Servicio de Augas. En todo caso, se no período de facturación se constatara a existencia dunha fuga de auga na rede interna do suministro do suxeito pasivo e esta fora debidamente acreditada como consecuencia dun feito fortuito non atribuíble á neglixencia do usuario e o contador rexistrase un volume desproporcionado de consumo en virtude desta fuga, facturarase ao suxeito pasivo as tarifas establecidas na ordenanza fiscal vixente da taxa pola suministración de auga potable, auga, IBE e canon da Xunta de Galicia, quedando liberado do pago da taxa pola prestación do servicio da rede de sumidoiros e depuración de augas residuais. Para a aplicación desta regulación sobre fugas deberá resultar acreditada, primeiro, a involuntariedade das perdas e a ausencia de culpa ou neglixencia. Segundo, que o suxeito pasivo toma as medidas necesarias para reparar a fuga no prazo máximo dunha semana desde que tivo coñecemento da existencia da fuga. Cando esta data non se coñeza, entenderase que o contribuinte tivo coñecemento da existencia da fuga no momento en que se lle notifica a factura da auga correspondiente ao período en que se produciu a fuga. Unha vez emitido o informe polo Servicio Municipal de Augas, o usuario deberá presentar a solicitude e a factura orixinal do fontaneiro ou empresa que efectuou a reparación, na que se faga constar a clase e data de reparación realizada. O prazo máximo para solicitar a aplicación destas tarifas será dun mes desde que tivo coñecemento da existencia da fuga. A disposición final, a presente modificación da ordenanza fiscal aprobada polo Pleno da Corporación Local, entrará en vigor unha vez publicada integramente no Boletín Oficial da Provincia e permanecerá vixente ata a súa modificación ou derrogación expresa. E terceiro, publicar o devandito acordo definitivo da modificación da ordenanza reguladora da taxa por suministración de auga potable no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e no tabuleiro de anuncios da entidade. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois como acaban de escoitar, isto se tratou nun pleno anterior, en ese mesmo pleno se incorporaba unha proposta que se foi tramitada como alegación a mesma e como require a normativa traemos aquí a aprobación definitiva unha vez aceptada esa alegación que foi proposta polo Grupo de Esquerda Unida. Señor Otero. Boas tardes a todas e a todos. Nada, simplemente dicir que vamos a votar a favor da proposta, xa que, bueno, pues se recolle a proposta, valga a redundancia, que nós fixemos naquel pleno, onde, lógicamente, entendíamos que era moi curto o prazo que tiñan os usuarios para solventar as súas averías, dado que a dificultade que supón, pois, contactar con un fontaneiro, xa neste concello noutro, pero son a dificultade que supón, co cual alegrámonos de que se incluíra e, lógicamente, votaremos a favor. Nada máis. Moi ben. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Non? Procedemos, por tanto, á súa votación. Votos a favor deste punto 2, expediente 2934/2024. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, expediente 105/2025, ditamen da proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2025. Cedolle tamén a palabra a señora interventora. Determinada favorablemente pola Comisión Especial de Contas o expediente 105/2025 de recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2025 con 4 votos a favor polo Partido Socialista Obrero Español e as abstencións do Partido Popular, do Bloque Nacionalista Galego e de Esquerda Unida,
proponse ao Pleno vista a necesidade de recoñecer obrigas procedentes de exercicios pechados por obras, servicios e suministracións non aplicados orzamentariamente ao exercicio en que foron prestados por diferentes causas, ascendendo ao importe de 259.777,79 euros, considerando a efectiva realización dos servicios, suministracións, obras por parte dos terceiros acreedores, constando facturas acreditativas de cada un dos gastos, estando todas elas debidamente conformadas, vistos informes de Secretaría de Intervención obrantes no expediente, en aplicación do artigo 62 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, proponse ao Pleno, primeiro, resolver a discrepancia e levantar o reparo formulado pola intervención municipal continuando a tramitación do expediente. Segundo, aprobar e dispoñer os gastos e o recoñecemento das obrigas correspondientes a exercicios anteriores e derivadas das facturas que se relacionan en anexo por un importe total de 259.000... hai aquí unha errata no encabezado. 259.667,79 euros. Sí. E imputar estas obrigas con cargos créditos corrientes das aplicacións orzamentarias sinaladas do orzamento vixente. Nada máis. Moi ben. Moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, na propia documentación deste expediente traemos un recoñecemento de casi 260.000 euros, donde a maioría das facturas corresponden ás facturas presentadas nos últimos días e ao finales do ano 2024. Algunhas delas non son así, pero foron presentadas despois que, como se explicaba na Comisión de Contas, despois do último recoñecemento extrajudicial a Pleno, como corresponden a facturas de outro exercicio, pois a normativa nos di que temos que cumplir e traelas a Pleno para o seu recoñecemento e, polo tanto, posterior pago. Señor Otero, ten a palabra. Sí, nada, simplemente indicar que o noso grupo vai se abster. Lógicamente, como sempre, traballos realizados, pois os que realizan o traballo deben cobrar, pero volvemos á mesma, que son o mesmo informe de intervención o di que, que tense levado a cabo gastos que adoecen de vicio de nulidade, e os órganos representantes, os responsables teñen que adoptar medidas necesarias para evitar estas situacións, que é o típico de facer obras en crédito e cuestións desas, non? Lógicamente, hai prácticamente un 20% que son de antes de decembro, o cal se poderon vir algunha modificación a maiores en outros plenos e poderse pagar antes, pero, de todas formas, eso, volvemos sempre a mesma, con gastos que non están contemplados e que, lógicamente, despois non hai partida para elo e se van retrasando ata un ano despois prácticamente, porque hai facturas registradas de febreiro do 24. E igual, abstémonos por esa cuestión nada máis. Moi ben. Moitas gracias, señor Leiva. Sí, boas noites. Nós vamos a votar a favor porque consideramos que os proveedores teñen que cobrar, e non vamos a ser nós quen poñamos pausas rodas, pero a min xúrxeme unha dúda que si hai morosidade ou non se cumplen os plazos, por que non se recoñe que haxa xuros, cando é normal que haxa xuros. Simplemente eso. Sí. Home, os xuros que realmente non é un aplazamento, que non se pagarán as facturas, que realmente cando van a vía judicial para reclamación sí que temos que pagar xuros. Moitas veces é a propia negociación cos proveedores e moitas delas, independentemente do que acaba de dicir o voceiro do Escardina, a maioría delas son gastos totalmente comprometidos, como por exemplo da enerxía, donde as facturas correspondentes ao gasto do mes de decembro se presentan en xaneiro. No transcurso habitual dun exercicio de xuño a xullo ou agosto se pagarían, pero a característica é que cando se presentan no mes de decembro non dá tempo a súa tramitación e aprobación, estamos cambiando de exercicio, de tal xeito que en principio entendo, e en todo caso a señora interventora, que é a que sabe desto, non corresponde o pago de xuros, porque creo que non estamos superando o plazo e sobre todo porque non é unha causa que se lle poda
a aplicar ao Concello. Moitas delas, así se explicaba, os propios proveedores presentana con un tempo de retraso importante e que requiren pois esta tramitación. Ben, dito isto, non habendo máis intervencións, procedemos á súa votación. Votamos, polo tanto, este punto número 3, o expediente 105/2025, votos a favor, abstencións, queda aprobada por maioría. Pasamos a continuación ao punto número 4, expediente 143/2025, ditamen para a aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora do prezo público por actividades culturais, deportivas e sociais, prestación de servicios e asistencia de actos ou espectáculos públicos, concretamente anexo 1, baremo novos ingresos, punto de atención á infancia, PAI do Concello do Grove. Cedo a palabra, en este caso, ao señor secretario. Boas tardes a todos. Na Comisión Informativa Xeral celebrada no día de hoxe, con 4 votos a favor do Partido Socialista, 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, ditamenouse favorablemente o expediente 143/2025 relativo á aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora do prezo público por actividades culturais, deportivas e sociais, prestación de servicios e asistencia a actos ou espectáculos públicos, concretamente a introducción dun anexo 1 en donde se establece o baremo de novos ingresos para o punto de atención á infancia do Concello do Grove. A proposta da Alcaldía di o seguinte: visto que este Concello, en colaboración da Consellería de Educación da Xunta de Galicia, puxo en funcionamento no exercicio 2022 o punto de atención á infancia para cubrir as necesidades educativos sociais de nenos e nenas de 0 a 3 anos, pretendendo axudar a conciliación da vida laboral e familiar de todos aqueles pais e nais con nenos e nenas nestas idades, visto que no presente curso o Concello ten solicitadas as axudas que a Consellería de Política Social e Xuventude, a través da orde de 9 de agosto de 2024, concede para o funcionamento e gratuidade da atención educativa das escolas infantiles de 0 a 3 anos e os puntos de atención á infancia, sendo imprescindible para poder acceder a estas axudas que o punto de atención á infancia do Concello do Grove este aplicando unhas tarifas equivalentes ao previsto no decreto 49/2012 de 19 de xaneiro, polo que se aproba o réxime de prezos das escolas infantís 0-3 anos dependentes da citada Consellería. Vista a actual ordenanza reguladora do precio público por estas actividades, aprobada por acordo do Pleno e publicada íntegramente no Boletín Oficial da Provincia número 172 de 5 de setembro de 2008, así como as tarifas do precio público pola prestación do servicio de atención educativa para as familias de todos os menores que estén matriculados no punto de atención á infancia, aprobadas por acordo da Xunta de Goberno Local de 6 de novembro de 2023 e adaptadas ao previsto no decreto 49/2012 de 19 de xaneiro, vista a acta de inspección de servicios sociais de 22 de novembro de 2024, na que se establece a necesidade de que o baremo para admisión no prazo ordinario das novas prazas no PAI estea recollida na ordenanza reguladora, visto, polo tanto, a necesidade de modificación da citada ordenanza que non afecta os prezos públicos actualmente existentes, por eso non leva informe de intervención, porque non afecta ao que as cuantías dos importes. Propónse, primeiro, a aprobación da modificación da ordenanza reguladora do precio público por actividades culturais, deportivas e sociais, prestación de servicios e asistencia a actos ou espectáculos públicos, aprobada por acordo do Pleno e publicada íntegramente no BOP 172 de 5 de setembro de 2008, que queda como segue. Primeiro, introdúcese un anexo 1 relativo ao establecemento de baremo a aplicar para os novos ingresos no punto de atención á infancia, PAI, do Concello do Grove. Neste anexo ven xa o que sería o baremo, vale? E despois, en segundo lugar, modifícase tamén a disposición adicional. Esta modificación da ordenanza aprobada polo Pleno na sesión celebrada, no seu caso no día de hoxe, entrará en vigor unha vez se publica completamente o seu texto no BOP de Pontevedra e transcorre o prazo previsto no artigo 65.2 da Lei 785 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local,
E segundo, enviar o anuncio correspondente para a súa inserción no Boletín Oficial da Provincia para que todos aqueles interesados presenten as reclamacións que estimen por conveniente durante un plazo de 30 días, ca advertencia de que transcurrido o citado prazo sen a presentación das mesmas o acordo aprobado inicialmente entenderase definitivo publicándose o acordo íntegro no Boletín Oficial da Provincia. Moi ben, moitas gracias. Pois, como se acaba de trasladar, se trata de incorporar un baremo de novos ingresos respecto ao PAI, o punto de atención á infancia, tal como se recolleu, como decíamos, o informe de inspección da Xunta de Galicia. Señor Otero. Sí, nada, simplemente indicar que, bueno, tal como dixen na comisión informativa, pois é informativa, é unha pena que non se incluíse xa, non se fixase a modificación pertinente para o acordo que teñen coa petición que fixo o alumnado do Instituto para o tema da reducción do precio para as actividades culturais para os rapaces, pero, bueno, por outro lado, esperemos que se comece a traballar xa nesa modificación, incluso que se poida ter en mente ou nesa proposta de modificación pois incluir aquela proposta que realizáramos dende Esquerda Unida, que era tamén unha reducción para as persoas vulnerables do noso concello, que poderán ter unha mellor, un mellor acceso á cultura e ás actividades do noso concello. Nada máis. Sí, moi ben, moitas gracias. Non habendo alguna intervención máis ao respecto, non. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto 4, expediente 143/2025. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos, polo tanto, ao punto número 6, xa que retiramos o 5, o expediente 3728/2024, ditame da moción do Grupo Municipal do BNG relativa á situación do idioma propio da Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Cedo a palabra ao señor secretario para dar lectura ao ditame da comisión. Sí, na comisión informativa xeral celebrada no día de hoxe, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á situación do idioma propio de Galicia e a adopción de medidas para a súa normalización. Expediente 3728/2024, con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2, de Esquerda Unida. Moi ben, moitas gracias. Cedolle a palabra ao voceiro do BNG, o señor Noia. Gracias, boas tardes a todos. Moción relativa á situación de idioma propio, etc. Exposición de motivos. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Gallego de Estadística sobre o coñecemento e uso do idioma gallego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. Neste período, prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudeuse a lei de función pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para atender ás persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil amplia e actualizada na TVG. Entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galicia, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mas non falalo aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galicia para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade.
comenzando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. É por todo exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. 1. Reafirmarnos na defensa da lingua galega patrimonio colectivo de incalculable valor e no seu dereito inalienable de ser coñecida, usada e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar sen discriminación de ningún tipo. 2. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará o previsto legalmente, tendo conta a súa condición de lingua propia de Galicia, Estatuto de Autonomía, artigo 5. E o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística do 1983 e Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega do 2004. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación, e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presenza desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. 4. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galicia, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego. Gracias. Moitas gracias. Abrimos un turno de intervención, señor Otero. Ahora. Ben, nada, indicar que vamos a apoiar a proposta, lógicamente, dende Esquerda Unida, todo o que sexa a defensa do noso idioma e incluso como identidade do noso país, pois, lógicamente, vai ser apoiada e defendida hasta o último momento. Entón, nada, apoiamos completamente esta moción e agardamos que se cumplan os acordos. Nada máis. Gracias. Ten a palabra o señor Leiva. Sí, bueno, gracias por concederme a palabra. Por parte do Partido Popular non vamos a apoiar esta moción porque, unha vez máis, o que fai o BNG é demonizar a Xunta de Galicia respecto ás políticas lingüísticas. Saben perfectamente que, como nós, que sí, que hai un problema co galego, pero que non só son as políticas, sino outra serie de circunstancias coyunturales que mismo o reconocen entidades públicas, como é a propia a Real Academia Galega, que di que esta evolución negativa se pode atribuir en parte tamén non só ao sistema educativo, sino de que moitas dos nenos tamén proceden de fora de Galicia. Estamos nun mundo globalizado, no que sempre é unha loita perpetua do galego coas outras linguas, pero nós, como lle digo, non vamos a apoiar estas medidas radicais que vostedes profesan, tampouco o monolingüismo, porque na súa xa proposta electoral o que propoñían é que só se falase en galego. Bueno, como para vostedes a parte dos sete pecados capitales que todos coñecemos, para vostedes hai un octavo que é falar en castelán. Nós non vamos a apoiar esta moción polo radicalismo que sempre caracteriza as súas políticas. E cando, ademais, a Xunta está traballando con todos os grupos políticos e co Consello da Cultura Galega, coa Real Academia Galega, coa Federación Galega de Municipios e Provincias, para alcanzar un pacto da lingua que todos esperamos, no que non se busca ou non busca a Xunta confrontación, sino consensos sobre unha problemática que evidentemente os datos están aí, pero no que todos temos que remar a favor e non entrar en políticas de confrontación que, como lle digo, caracterizan a súa política radical e extremista neste punto como noutros outros. Por lo tal, ne invitamos a sumarse á folla de ruta que está poñendo en marcha precisamente a Consellería de Cultura e que todos alcancemos un pacto pola lengua para a defensa do galego. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, respecto ao grupo do Partido Socialista neste pleno, decirlle que estamos en principio de acordo co
co texto xeral do BNG, pero sí é certo que esta proposta do punto número 3 non acabamos de compartila, principalmente, primeiro, polas formas. Fai pouco se trasladaba na xuntanza de voceiros que tiñamos que para levar adiante o pexón do Grove no pleno, que non había tempo, que non se tiña falado, que non se tiña trasladado a reunións pertinentes entre as forzas políticas que conforman este pleno, e agora en esta moción nos trasladan, punto 3, leo textualmente, o pleno do Concello acorda aderise á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso povo galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e da progresiva normalización naqueles espacios onde o idioma do noso non goza aínda de presenza desexada. En coherencia con esta decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. Bueno, creo que corresponde a cada grupo político aderirse ou non a esta plataforma. Desde logo, nós non temos máis información que o que aquí se traslada de que plataforma Queremos Galego, de tal xeito, que propoñemos a retirada deste punto número 3, porque senón, desde logo, non vamos a apoiar esta moción. Poñolles outro exemplo, plataforma en defensa da ría ou plataforma só sanidade do Salnés, nos adherimos os grupos políticos que conformamos este pleno, os que quixeron libremente adherirse, pero en ningún caso institucionalmente o fixemos como Concello de Grove. Aquí penso que deberíamos descorrer polo mismo, non? E desde logo, falando un pouco do anterior plantexamento, como mínimo unha presentación de quen son esta plataforma Queremos Galego, cales son os seus obxectivos, en que se basea, porque, como comprenderá, vir hoxe aquí unha moción do BNG que nos diga que chegamos a un acordo as forzas políticas para adherirse a esta plataforma, bueno, pois, desde logo, nós non estamos de acordo con elo. Entón, a nosa proposta é que se retire este punto número 3 dos acordos e, en tal caso, votaríamos a favor da mesma. Señor Noia, ten a palabra. Bueno, vamos a ver, o punto 3 non o vamos a retirar. Nos entendemos que esta moción leva desde outubro, además casualmente, sin sabelo, novembro ou decembro non hubo plenos, está máis que vista releída o punto 3. Entendemos tamén que mesmo no punto 3 xa se di que é a plataforma. Entendemos tamén que a plataforma está formada incluso polo Partido Socialista, po PSDG, PSOE, forma parte hai xente que forma parte da plataforma, incluso como colectivo, como partido. Entendemos tamén que o propio secretario de Política Lingüística do PP resulta que tamén forma parte de eso, e incluso chegou a decir a nós que somos tan radicales. Pois chegou a coller un día, sí, no periódico, espera un momentillo que o teño por aquí, non pensaba que me iba a ir con esas, pero xa que mo di, o secretario xeral de Política Lingüística do PP di que non é complicado chegar a acordos con Queremos Galego. Vale? Tan radicais non somos. Nós non queremos, están vostedes nun permanente erro. Non é certo que nós pretendamos que todo o mundo fale gallego e que non o castelán desaparezca deste país. Non. O que entendemos é que o dominio do castellano na Galicia, en este país, é 4 veces superior ao gallego. E o que hai é que defender o débil. E o débil é o gallego, que está sempre en peores condicións que o castellano. Póñolle un exemplo, señor Leiva. Exemplo simple. Usted encende a televisión e díjame cantos canales en castellano hai e cantos hai en gallego. Vostede vai a un quiosco de prensa ou a unha librería, díjame que apartados hai de libros en castelán e cantos hai de gallego. A partir de aí,
cada un ten a súa conciencia e cada un, pois, que quere que lle diga. Eu prefiero, desde logo, prefiero potenciar o noso idioma, o idioma dos nosos avós, dos nosos tataravós, dos nosos pais, potencialo para que polo menos chegue a un punto de igualdade, aínda que a igualdade nunca vai a ser perfecta, vale? Pero a historia vai por aí, non vai por outro lado. O resto son cousas mentais que fan vostedes. A lingua é cultura, vale? Pero a lingua é algo máis que entendernos, forma parte de nós mesmos. Cando a unha cousa, a un obxecto, a unha situación, se lle pon un nome desde o punto de vista do territorio no que está. Vale? Se hai morriña, aquí seguiu o morriña, pois esa palabra non a vai haber en castellano, hai en gallego. Entende, pilla, por onde vou? Había unha frase que decía, nunha canción, uns versos, que decía: somos a xente do Grove, non o podemos negar, todo o mundo nos conoce polo xeito de falar. Desgraciadamente, este signo distintivo noso, xa non falo de Galicia, falo do propio povo do Grove, estáse perdendo. E as persoas que falan do Grove, como se falou hai 20 anos, 30 anos, 50 anos, estáse perdendo. E o problema tamén aquí é que non estamos potenciando eso. E non potenciar eso tamén económicamente non é rentable. O idioma incluso é rentable económicamente. Porque ustedes, os do PP, sempre entenden as cousas moi económicas. Hai algo máis que cartos na vida dun ser humano, e dunha persona, e dun colectivo. Hai algo máis que cartos. Vale? A falta de fomento por parte das institucións, nomeadamente da Xunta, fan que esta situación de debilidade permaneza. É curioso que o presidente da Xunta estuvera naquela famosa manifestación do bilingüismo armónico e non sei que, de Galicia bilingüe e tal, non? O bilingüismo non pode ser armónico nun país cando as linguas non teñen as mesmas potencialidades. Non pode ser armónico, vale? Unha lingua prepondera a outra, por iso pasa o que está pasando. Para iso, os gobernos deberían corrixir e deberían facer actos de corrección ou de potenciación da lingua que está en inferioridade e que, ademais, é a propia do país. É sencillo. Se non facemos unha cousa, quitamos o gallego, quitamos o castellano, metémonos en inglés e así chegamos a todo o mundo. Vale, moita máis xente. Vale? Neste Concello, as oficialidades, respetando as oficialidades, a verdade é que as políticas de normalización e socialización e posta en valor da forma de falar deste povo deixan bastante que desexar, comenzando pola falta dun equipo de normalización dentro do propio Concello, nomeadamente desde o retiro de Arximiro Cabanelas, de Arxi. Ténense perdido miles de euros para a difusión e normalización ou deixar de lado as subvencións da Deputación. De feito, non se aprecia política ninguna máis alá dos discursos do Día da Patria Galega ou do 17 de maio, das Días das Letras Galegas. Nesto queremos felicitar a biblioteca, as funcionarias da biblioteca, como o único baluarte que se achega cos poucos medios dos que dispón a facer lingua. Desde o BNG aplaudimos as funcionarias encargadas e animamos a todo o funcionariado a poñer en práctica o de responder aos asuntos na nosa lingua. E aquí quería enlazar con algo que a mellor non ten que ver moito coa moción, pero que me gustaría reflexar. Aí o noso Concello prestaba servicio a través de asuntos sociais ás persoas que viñan traballar aquí de diferentes países. Ese servicio, como algún outro, deixou de darse. Agora, coa reactivación da inmigración e a chegada incesante de alumnado de outros países aos nosos centros, debería reconsiderarse a implantación de aulas de apoio que, a súa vez, fixeran o efecto de integrar aos menores e maiores, se fora necesario, no noso sistema educativo e na nosa idiosincrasia. Lingua, historia, proxectos. Nada de impoñer, simplemente explicar. É posible facelo, basta con poñer interés en axudar tamén estes colectivos, posto que se a eles lles vai ben, é que a nós nos vai a ir mellor. Pouco máis teño que decir, non sei se queren ustedes contestar algo ao respecto. Gracias. No, nada, gracias pola súa intervención. Simplemente, bueno,
como lle escoitei perfectamente, usted nega a posibilidade de armonía entre as dúas linguas. O dixo claramente. Non pode existir armonía, que é o mesmo como dicir que non poden coexistir. E por eso lle digo que vostedes son radicales no plantexamento das políticas lingüísticas. Nada máis. Gracias. Ben, eu vou insistir no mesmo. Nós non vamos a apoiar esta moción se non se retira este punto 3, porque acaba de dicir vostede que o secretario da lingua, o PSDG, como partido, membros do PSDG, ben, cada un pode tomar esa decisión. Ahora, Concello do Grove, nun acordo plenario, creo que se debía de ter tratado de outro xeito. Desde logo, non entendemos que un Concello se adira a esta plataforma a través dunha moción do BNG aquí nun pleno. Polo tanto, como vemos que non retira este punto, bueno, e como tampouco vamos a buscar o enfrontamento co BNG, ni moito menos que despois se xurdan por aí, como ocorre en outras áreas, que este goberno non é sensible ao galego e non se defende o galego, pois en todo caso nos absteremos con esta moción do BNG, pero volvo a incidir e a insistir e a reiterar. Penso que traer este punto 3 tal cual se trae aquí a través dunha moción é un erro. E, sobre todo, cando nos reclaman que hai puntos que hai que negociar, permítame que eu lle reclame o mesmo. O BNG isto debía de negociarlo co resto dos partidos políticos. Traer esta moción está aquí para pedir unha adhesión, sinceramente, claro, cando se trata de exixir ao goberno, sí, pero cando se trata de tomar a iniciativa é moito máis complexo. En definitiva, nós vámonos a abster en este punto. Señor Noia, ten a palabra, pechamos e votamos. Sí, a ver, non dixen armonía. Por que terxiversa as palabras? Eu dixen bilingüismo armónico, que é distinto. Se vostede non acaba de entendelo, é un problema seu, non é un problema meu. Non entende. Non entende. Usted pensa que o entende, pero non entende. A ver, unha cousa é o bilingüismo armónico que ustedes proclaman e outra cousa é a armonía entre idiomas. É unha cousa totalmente distinta. Pero mire, tampouco me vou a parar aquí porque as razóns súas xa ven de antes, non ven de agora. Non é por esta moción. A respecto do señor Cacabelos, outros concellos do PSOE sí que aprobaron sin ningún problema isto. Vostede non está negociando, vostede pide a retirada directa do punto, non me está pedindo a negociación, pide a retirada directa do punto. Eu ante eso solamente teño que decirle que non estamos pola labor de retirar ese punto porque creemos que é un punto fundamental, máis agora que vai haber unha manifestación o 22 de febreiro que queremos que creíamos ou deberíamos, nós creemos desde o noso punto de vista, por suposto que sería para sumar, porque vai a ser unha manifestación como outras que xa foron seguramente moi amplia, maioritaria, moi secundada, e, polo tanto, que o Grove este aí non estaría de máis. Dito eso, bueno, pues, que máis queres que lle dixa? Eu solamente dirixirme de novo bueno, non, xa non me dirixo a nada. De verdad, señores do PP, radical é quen vai á raíz do problema. Quen quere solucionar os problemas é o radical. Ustedes confunden radical con outra cousa, con Cale Borroca ou sabe Dios o que pasa a ustedes pola cabeza. Radical é quen vai á raíz do problema. E cando un problema é grave, hai que ir á raíz do problema, hai que ser radical en esa historia. Iso non quere decir que nos obliguemos a nadie, porque iso é mentira. Iso é un rollo que votan ustedes así. Normalmente votamos pola selección, non? Cando vai haber elección, mira, que isto non quero falar. É mentira. Estou seguro que nadie dos que estamos aquí, por falar castellano, o que non lle vou a dirixir, vou a dirixir en galego igual. Pero nunca lle chamei a atención a ninguén por falarme en castelán. A ninguén. Nin eu, nin ninguna das persoas que me rodean. Ninguén. Outra cousa distinta é que queiramos potenciar o noso. O noso. Porque castellano é de Castilla, é alleo. Vale? Que hai ahora mismo, incluso hai máis falantes de castellano que de galego, é unha desgracia. O gallego é pa nós. É pa nós.
Unha desgracia. Vale. Que deberíamos saber 40 idiomas? Deberíamos saber 40 idiomas. Que o gallego, cando vamos a Portugal, nos entenden? Sí. Que se vas sabendo castellano solo? No. Vale, non lle vou contar historias, pois tampouco ven a plan. Moitas gracias. Moi ben, pois procedemos, polo tanto, á votación desta moción do BNG. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada por 5 votos a favor, 4 en contra e 8 abstencións. Pasamos, polo tanto, ás mocións de urxencia. Temos 4 mocións de urxencia, de tal xeito que... Nos vamos a retiralas, máis ben dito, pospoñelas para o próximo pleno. As dúas? Sí. Ben, pois onde había 4 mocións de urxencia, quedamos en 0. Entendemos... Que todos agradecerán. Sí, entendemos, quero facer unha consulta técnica ao señor secretario, que xa quedarían presentadas para incorporar de... Unha única cousa. A nosa, gustaríanos a de Castelao, hai unha grella aí, fixéramos, ao final, fixéramos, bueno, a ver, se gobernáramos nós, non facía falta facer a moción, está claro, non? Pero non gobernamos. Entón, teríamos retirada e volvería a meterla en outra, bueno, non é outra. Vale, de acordo. Pois quedan as 4 mocións xa para o pleno ordinario de febreiro. E, polo tanto, pasamos a rogos e preguntas. Como sempre, pidolle aos voceiros e voceiras da oposición que queran, mamma mía, que queran facer rogos e preguntas, que pidan a palabra e lles imos a dar por orden. Empezamos polo señor Meis. Boas tardes a todas e todos. En primeiro lugar, preguntar pola situación dos cargadores eléctricos de Alexandre Bóveda. Sei que, non sei se fora no último pleno que se preguntara por isto, comentaran que estaban esperando a que se instalaran outros cargadores que había pendientes e despois licitar unha empresa que xestionara eso, pero mentras eso non pasa, supónse que os gastos de electricidade deses cargadores están correndo a cargo do Concello, o sea, dos 10.700 habitantes que hai aquí. Entón, a raíz desta pregunta, quixera saber tamén se teño unha estimación de canto lle leva suposto o Concello desde que se puxo a andar eses cargadores, cal é o coste hasta a hora que está levando, estes cargadores eléctricos. Despois preguntar tamén, pregunta de casi sempre, os consellos sectoriais que estaban dentro do acordo aquel de xuño do 2023, siguen sen convocarse ningún, non o de deportes, o de cultura, o de turismo, todos prácticamente. Sí, prácticamente, menos si o de igualdade xa está, pero o resto, entón, saber tamén eso como está. E despois, outra pregunta tamén típica, as obras de Mecos, non as do tellado, que sei que esta semana, que están pendientes, claro, estes días, normal que non estén traballando no tellado, pero senón as outras, supoño que dende que supostamente se denunciou a empresa adxudicataria desas obras, habrá mínimo data de xuicio xa, ou queremos saber como está eses trámites, porque outro inverno máis por enriba e outro inverno máis que lle está chovendo dentro, e todo as complicacións que eso supoñen as persoas usuarias das instalacións. Pola miña parte, nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Sí. Ben, boas tardes outra vez. Quería preguntar cando teñen pensado, cando vai a rematar a obra da Rúa Oscura, porque supostamente tiña que estar lista antes de rematar o ano,
parece que ainda vai para meses. O mesmo pregunto sobre o muro de Entre Hortas, porque a verdad que xa vai moitísimo máis tempo do que se contemplaba e queremos saber cales son os problemas para que non este aínda esa obra rematada. Igual me din que xusto esta semana van a rematar, pero bueno. Outro lado, quería preguntar polo pabillón de Cominiño, cando se van a executar as obras do pabillón de Cominiño, porque polo visto mandaronlle vaciar todo o colexio, os de tiro con arco e máis os de Viqueira, despois de trasladar todo o material, a Viqueira volvese a dicir que ten que subir todo outra vez, porque non vai a ser as obras creo que agora, que van a ser para a Semana Santa ou non sei cando. Co cual, o colexio retirou todo, Viqueira ten que volver a facer, e, por suposto, gasto que lle supón pois, andar a mover os tapices dun pabillón para outro. Entón, queremos saber cando realmente se vai a facer esa obra e cales son os motivos, porque nos dixeron algo do amianto, pero imaginaba que se contemplaba xa na previsión de obra que o tellado tiña amianto. Non sei se o descubriron agora ou non sei por qué. Logo, queríamos saber cando ou como están os trámites para incluir na ordenanza daquela falábamos de bo goberno o tema da moción aprobada en setembro, outubro no 2024-23 sobre o tema das horas en música nos eventos, foi antes da Festa do Carmen, das horas en música nos eventos ou nas festas patronais ou nas festas do Concello para que as atraccións non tuveran horas en música. Falábase de incluílo dentro dunha ordenanza, non se inclueu e agora mesmo estamos a expensas de que as comisións de festas se xa teñan a bondade de realizar esa hora cando quedamos en contemplarlo nunha ordenanza. Logo, quería preguntar sobre a Escola de Música, saber se xa se está traballando nas bases para a licitación para 4 anos, e se quería facer unha reclamación en canto a que, creo que foi en marzo do 2013, aprobado en pleno neste Concello, e despois, feito efectivo o 22 de xuño do 2013, pois nomeouse a Escola de Música como Escola de Música Pepe Silva. Así figuraba unha placa, digamos, na Escola de Música cando estaba no Monte das Flores. Cando se trasladou ao auditorio, esa placa non se trasladou tamén cando a placa é a Escola de Música, non é o lugar onde estaba exercendo a Escola de Música, co cual reclamamos o que por dereito se merece esta persoa e se merece a aprobación e o feito de que xa está consumado, que é que a Escola de Música se chama Escola de Música Pepe Silva, co cual que se volva a poñer a placa no espacio que agora contempla a escola. E que se nomee institucionalmente sempre como Escola de Música Pepe Silva, como ben estaba aprobado en pleno. Logo queríamos preguntar se na temporada de Nadal, nas vacacións, se activou esa aula de música, de estudo, das monxas, como se dicía que se iba a facer naquela moción que presentara o BNG, e que se dicía que se iba a activar unha aula de estudo nas monxas, hasta onde non sabemos non se fixo nada, con cual queremos saber por que non se fixo cando aquí se prometeu nesta sesión plenaria. Por outro lado, cando se vai a proceder ao pintado dos pasos peóns, certo é que nesta semana, lóxicamente non, pero hubo tempo dende que se falou desto, dende outubro, de semanas e semanas de seco para poder facer o paso peóns, e insistir no de Terra de Porto porque sigue sendo, sálvese quen pueda, o primeiro que chegue a ver quen cruza, porque é o que suele suceder nesa salida, o sea, nesa zona de Terra de Porto onde estaba a rotonda, co cual pedimos que cando calme un poquinho o temporal, que se proceda ao pintado de todos os pasos peóns do Concello e sobre todo da zona de Terra de Porto. Logo indicanos que hai varias farolas sen luz en varias rúas, a Guieira. En Campos pídennos que se instalen máis alumbrado, podríase quitar das farolas que se eliminaron daqui do Corgo, podríase trasladar a esa zona, ou algunhas das que están tiradas no punto sen Feáns, que hai varias tiradas, intentar darlle máis iluminación a varias rúas que carecen da mesma. Por outro lado, Marquesinas, hai varias que desapareceron, lóxicamente, por accidentes, siguen sin estar repostas. Entendemos que a loita cos seguros
leva o seu tempo, pero eu normalmente cando é dale reparación, despois xa lle cobrarei ao seguro que lle teña que corresponder, pero o que non pode ser é que estén pasando, incluso hai algunhas que anos sen que se repoña a marquesina, pois os usuarios non poidan disfrutar ou non poidan acobillarse nelas, sobre todo nestas épocas de inverno. Despois creo que ano pasado falábase da licitación de varios postos no mercado municipal, non sei como está a licitación deses locais que hai algúns locais que estaban pendentes de licitación, entón queremos saber como está pois esa situación. A obra de subida a Meloxo, xa temos terreos, non temos terreos, xa chegou a acordo cos veciños, non chegou, cando vamos a trasladarlle a Diputación as firmas dos terreos para que comecen as obras canto antes, porque igual se van os cartos por outro lado, quedamos sin eles. Saber se iniciou o expediente de reposición do camiño da Xesteiriña, que tamén foi aprobado aquí en pleno, entón saber se iniciou ese proceso, porque había que inicialo para poder recuperalo, tal como lle confirmamos aquí neste pleno. Logo, non sei se solventou ou se está buscando unha solución para o problema que existe nas Boconchases cun veciño coa súa fachada, coa situación que ten ali cos camións de grandes dimensións. Teño constancia de que se acercou a falar co alcalde, co cual queremos saber se van a tomar medidas ou non. Logo, a insistencia de sempre, as rosetas de todas as rúas peonís que se están levantando e que están provocando que moitas persoas tropecen e teñan accidentes, esperemos que non sexan graves, pero que pode chegar a serlo. E, por último, quería preguntar sobre aquela famosa ordenanza de ruído que no 2016 quedara aparcada cando nós mesmos fixéramos a denuncia de que non estaba ben exposta e que provocaba agravio a moitos locais do Grove, que era de necesidade, de obriga de traer esa ordenanza ao Concello do Grove, e, levamos dende 2016 sin que volvese por este Concello esa ordenanza. Entón, queríamos saber como está esa ordenanza e se siguen pagando eses 500 euros mensuais a esa empresa que fixera esa ordenanza polas medicións e polos mapas de ruído que tiñan que facer neste Concello. Nada máis. Moitas gracias, señora Otero. Sí, boas noites. Eu quería preguntar polo arranxo do paseo de madeira á altura de Porto Meloxo, que empezou tendo unhas madeiras rotas e agora mesmo está incluso precintado para o seu non acceso, entendo. Na subida de Meloxo hai tirado unha señal de perigo, creo que de Badén, salí nunha horta, precisamente agora vese porque cortaron as ervas, entón se era unha señal que advertía de algo, pois estaría ben que se volvese a repoñer, xusto ali na Fonte de Liñares, ao lado da carretera na terra. Tamén ali na entrada de Meloxo hai unhas fochancas que agora xa son considerables, se puderan reparalas, e xa tamén no mesmo barrio falame de farolas fundidas que non se ve nada de noite. Despois, igual que Anxo, pregúntame usuarios pola gratuidade do punto de carga eléctrico de Alexandre Bóveda. Si é algo que seguimos pagando entre todos ou xa cada usuario paga o seu. Tamén me din, temos bastantes queixas de veciños polo tema da Rúa Castelao. A Rúa Castelao, calle 14, unha calle peonil para peón, sí, excepcionalmente entendo que para coches usuarios de garaxes a unha velocidade reducida. O que non pode ser é que pasen patinetes a velocidades non recomendadas e coches, pero patinetes a velocidades altas, xa poñendo en perigo aos usuarios e aparte eles mesmos porque non levan casco nin levan proteccións ningunhas. Entón, estaría ben velo. Despois, constame que en San Vicente sí que empezaron a cambiar as luces LED do campo. Non sei se aquí no Monte da Vila tamén están xa con eso, creo que non. A noticia en diciembre era que habían cambiado as luces, pero que era que as cambiaran de postes, non? Porque seguían sendo as mesmas, debe ser que estaban todas fundidas de un lado. Vale. E os marcadores tamén, que eso sí que non sabemos se xa están. Despois, igual vai sendo hora que empecemos coas subvencións de deportes, para que a ver se este ano cobran dentro do 25.
E tamén tiña o do pintado de Terra de Porto ali do Aldara, a parte da preferencia, creo que tamén me facían referencia dos pasos de peón, sobre todo a ver un parque infantil e unhas pistas onde os rapaces xogan. Moitas gracias, eso era todo. Moitas gracias, señor Leiva. Gracias. Bueno, eu a primeira pregunta que teño é a fago coa desalentadora sensación de que as mocións a veces non valen para nada, porque, como ben comentou o portavoz de Izquierda Unida, que pasa coas mocións que se aproban por unanimidade ou por maioría e non se levan a cabo, como a recuperación do camiño que acaba de mencionar, e nós vamos a facer como umbral e vimos a falar do noso libro, e nós preguntamos concretamente por o Reglamento de Participación Ciudadana, que está durmiendo os sueños dos justos fai tempo, e non hai visos de que se vaya a executar, o cal é un acordo plenario que incluso está a vía, ou podría estar a vía judicial para executalo, o cal os apremiamos aos membros do goberno para que o elaboren xa dunha vez. Entón, que pasa? Por que se retrasa tanto a elaboración dun reglamento tan importante para o exercicio da democracia? Pois, respecto a... Bueno, xa o preguntou tamén o de Izquierda Unida, era outro que tiña aquí, que era o de... Bueno, o que pasa con Conchases, bueno, xa lle responderán a él, os dous, esta mesma pregunta. E despois teño outra respecto ao procedimento que se abreu de expropiación de a chamada Casa de Beni, que usted nun pleno dixo que non conocía o propietario, a Beni conocémolo todos. Quería saber se ese expediente de expropiación se iniciou a raíz de vostedes ter coñecemento de que se había adquirido por unha persona particular, porque parece que xurdeu a necesidade imperiosa e apremiante de iniciar un procedimento de expropiación forzosa. Quero que me aclaren se é precisamente porque se enteran vostedes de que, como unha propiedade calquera que está en liza nun Estado social democrático de dereito onde se rixe unha economía liberal, pois si foi a raíz de vostedes enterarse precisamente de que un particular habría adquirido ese ben cando ustedes inician un procedimento expropiatorio. Esa é a pregunta. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Bueno, o señor Otero ten un Excel extenso, por lo tanto, eu de 10 ou 12 actuacións que teño aquí vou a quitar unhas cuantas. Vou a ir simplemente a 5 que teño aquí, que algunhas tamén se tocaron, pero bueno, non todas, non? A actualización da páxina web do Rexistro de Entidades Declaradas de Interese Municipal, o REDIN. Hai cantidade de entidades e clubes que non aparecen e outras que persoalmente non sei se teñen algún tipo de actividade, polo que unha actualización sería convinte agora que comeza o ano. Saber exactamente as entidades que funcionan é de gran importancia para logo poder traballar para axudalas e, en todo caso, é necesario para a utilización correcta dos recursos do Concello. 2. Recollida das baterías e pilas dos contedores habilitados. É unha repetición de rogo que se fixo no verán, estamos a finais de xaneiro, siguen igual, é un perigo deixar que as baterías derramen o líquido tóxico que levan. Se as baterías teñen unha recollida especial é porque dañan o medio ambiente. Se a xente enche os contedores e o Concello non procura a súa recollida, está cometendo deixadez ambiental, por non chamarlle de outro xeito. Beirarrúas en San Vicente, baixando para o carreiro a man esquerda, actúase, e fixose unha actuación aí, penso que foi o Concello que era fixo, non? Pero non se solicitou a retirada dos postes para poder deixar paso a un carro de bebés, por exemplo. Entón, quedou esa acera, pois, como outras moitas que hai polo Grove adiante. É unha pena que unha vez que se actúa non se faja unha retirada deses postes, non? Algo que debería ser habitual. Difícil, debe ser moi difícil, pero é habitual en algúns casos. 4. Terreo de Alexandre Bóveda. Ou unha vez máis lío para o Concello. Eu entendo que vostede non sabía que sobre esa propiedade existía unha carga cando foi a compralo. Certo.
Pero logo os propietarios actuais demostraron que hai escritura pola que nese terreno se comprometía a cesión dun baixo e que ao non cumprir esa premisa é posible, é factible que esta compra acabe nos xulgados. En todo caso, este concelleiro veu o expediente 100.412/2023 da compra e necesidade desa parcela do número 72 de Alexandre Bóveda, pero considero que está incompleto ao non aparecer nin a reclamación nin a documentación que aportou o propietario. Non lle parece que a cada paso que vostede dá ábrese un conflito que logo bota tempo supurando? Vais a facer algo ao respecto desto? Acordarase cos propietarios? Pódese meter nesto tamén o edificio do que falaba o señor Leiva hai un momento. Quinto, en outubro aprobouse unha moción para o inicio da experiencia de recuperación do camiño da Xesteiriña, tamén que o falamos aquí. Que pasos se deron? En que situación nos atopamos neste intre? Dijo porque este humilde concelleiro tivo ocasión de repasar os expedientes sobre este tema e, sinceramente, eu non dou crédito que ali se lé. E non dou crédito, entre outras cousas, porque se contrasta o que vostede ten dito aquí en pleno e aos veciños, con todos os respetos, constátase algo máis que deixades. Hai dous expedientes esenciais nese proceso. Un, o 227-2014, donde o enxeñeiro municipal don Alfonso Estévez Salazar di textual que no inventario de bens municipais non consta camiño público, polo que a traslación do camiño de servidumbre nada hai que obxectar. Unha simplificación, posto que tampouco se investigou se realmente era ou non era. Logo, anos despois, desdice cando os veciños lles presentan, os veciños e non o propio Concello actuando como debería ser como responsable de un camiño público, con probas fehacientes e contundentes de que sempre existe o camiño público e reflexa no expediente 2537 de 2022, de decembro de 2022, con un informe técnico en contestación a unha denuncia dun particular en a que o propio xefe de urbanismo constata a existencia deste camiño como vía pública, dada a documentación que presentaron os veciños e, polo tanto, entende que se debe proceder a iniciar un expediente de investigación de propiedade. E que di así: por lo que a vista de ello, considero que hai indicios fundados para considerar el camino como vía pública. Por lo anteriormente expuesto, entiendo que procede iniciar un expediente de investigación de la propiedad, 30 de decembro de 2022. Reitero, en decembro de 2022 vostede coñecía o carácter público do camiño e, en vez de arranxar o lío, o que fai é intentar dividir o vecindario e deixar ir, layándose de non chegar a acordo ás partes, como se a culpa fora da propia veciñanza. Eu entón pregunto, a que se debe o retraso en tomar medidas ao respecto cando o asunto está tan diáfanamente claro? Sexto, o mismo parecido cunha moción aprobada para a realización dunha ordenanza de antenas e infraestructuras de telecomunicación. Deronse algúns pasos ao respecto? En que situación nos atopamos? Nin falar tamén de que as iniciativas de resolución que trasladamos no anterior pleno siguen sen ser resoltas, nin foron por San Vicente nin para os contedores, nin polo Instituto Monte da Vila para solucionar o conflito na saída das clases, nin enviaron policía local a campos para asegurar e facilitar a saída do alumnado, a pesar do novo paso de peóns, nin por FEANS pasaron a incluir esa ruta na recollida de lixo, nin se acercaron á Rúa Castela e León a repoñer a sinal de tráfico e a placa distintiva, nin pinturas e todo isto que se dixo aí. Por non facer, nin sequera están pintadas as rúas deste pobo, cousa que vostede dixo nun principio iba a facerse en gran parte antes da festa do marisco. Polo contrario, coménsanse cousas para logo paralizadas sen dar explicacións e sen previo aviso. Parque Infantil do Sineiro, a non rotonda de Terra de Porto, o muro de Entre Hortas, que tarda bastante. En fin, aquí me quedo de momento. Gracias. Ben, señora Galiñanés. Boas noites a todos. O gran olvidado no tempo, o reloxo do Concello, cando se vai a ter arreglo, están mirando por elo, porque xa creo que leva bastantes anos, non? E a veciñanza, pois, pregunta por que é o que pasa con el, non? O ascensor do auditorio, porque non está en funcionamento. Coincido tamén cos compañeros de Izquierda Unida, o do cargador dos coches de Alexandre Bóveda
segue sendo gratuito para os usuarios e canto coste, se é así, canto coste temos que os veciños e veciñas do Grove, canto nos vale todo isto. E referente aos patinetes eléctricos, dixeron vostedes que se comprometían a facer, ir aos colexios a informar a todos os nenos e nenas, a vixiancia de utilización, as zonas permitidas, etcétera, etcétera. Os arranxos das táboas de paseo de madeira, peligro pos cativos que participan e practican o deporte, sobre todo no pabellón náutico, Tono Campos, entre outros paseos, claro. O da Lanzada, Pedras Negras, Porto Meloxo, a Xiradella, etcétera, etcétera. Isto é todo. Boas noites. Gracias. Moitas gracias. Ben, pido aos compañeros e compañeras de goberno que pidan a palabra que queran para contestar algúns dos puntos e lles pido tamén brevedade polos mesmos porque temos como 40 polo menos. Entonces vamos a intentar ser lo máis breves posibles. Señor Parada. Quería, boas noites a todos, contestar a parte das preguntas, outros falaron meus compañeiros. En canto ás luces LED, comezamos a semana pasada, o xoves creo que foi en Lampáns. A verdad que hubo un malentendido, quería que se empezase polo Monte da Vila, que era onde máis necesidade había. En Lampáns non tiñamos LED, pero tiñamos focos, pero empezaron por aí e tuvemos moi mala sorte, desde logo, co tempo. Tiñan que xa acabar o venres, non puido ser. Hoxe estuveron ali, pero non puderon subir, nin mañá tampouco, coas condicións climatolóxicas que dan, mañá tampouco poderá ser. Isto levaba 2 días en cada campo. Si todo vai ben, esperemos que mércores rematen en Lampáns e xoves e venres. Ojalá, digo xa poño, porque mércores ven temporal de novo, entonces, pero que nós queremoslo acabar canto antes, xa querían, eso, a día de hoxe tiña que estar acabado Monte da Vila. Xoves e venres era para Lampáns, e luns e martes Monte da Vila, supoño que será inminente. Marcadores mañás 9 da mañá, quedei con Mondo, a empresa que é a xudicataria, para ver a instalación. Nos, sabemos onde van a ir, que sería na parte lateral da cantina, onde está a cantina de Lampáns, e despois no fondo do monte vai no muro de pedra entre a portería e a grada, o marcador do Monte da Vila. Mañá vamos estar con electricista do Concello, Mondo e os bastos que se encargarán de montarnos as estruturas onde van. Espero que tamén, no menor tempo posible que estén, aí estamos traballando en isto, espero que sea cuestión de nada. E as dúas cousas en 15 días estar listos. Espero que as luces, que o que máis nos surgía de todo, que estén listas esta semana. E eso, con respecto a que o meniño vai repostar a miña compañeira Ángeles e o alcalde sobre Mecos. Moitas grazas, boas noites. Ben, señora Galiñanes. Boas noites. Con respecto á aula de estudo que se propuxera facer, había unha proposta de facer varias aulas, nós consideramos que con unha sería máis que suficiente. É certo que estuvemos mirando a posibilidade de montala no que coñecemos como edificio das Monxas. Temos unha pequena dificultade que é para poder abrilas e pechalas sin persoal permanente ali vixiando a actividade, porque todas as aulas teñen acceso a todo o edificio. Entonces, estamos vendo como solucionar este problema e, aparte, as aulas que estarían agora dispoñibles para uso xa, os baños que teñen anexos están preparados para cativos de ata 5 anos. Entonces, temos que ver como solucionar este tema. Non é un tema que este olvidado. Sí que é certo que durante o Nadal a aula de estudo da Casa da Cultura tuvo demanda cero. Pero, faremos o posible por montar unha aula fora da Casa da Cultura,
porque ten, bueno, outras ventaxas que non ten dentro da Casa da Cultura. Que é certo que pola tarde houve actividades para nenos e non tan cativos todas as tardes, pero polas mañás sí que hai tranquilidade absoluta e, en cambio, non é algo que teña moita demanda, pero estamos en proceso de facela de xeito independente. Gracias. Moitas gracias, señor Outeda. Por que va isto? Ahora. Boas tardes, noites. Contestando aos compañeros de Izquierda Unida sobre o tema das casetas e bancadas da Plaza de Abastos. Pois mira, hoxe por casualidade estuve falando co secretario. No, a verdade como é. O que pasa é que, bueno, decidimos que cara aos primeiros de mes poder sacar, porque hai que publicala e leva un mes de días hábiles, pois temos todo preparado, pero para sacarlo. É unha cousa que das veces que se sacou sempre quedaron plazas libres, vamos seguindo sacando, desde que estou aquí creo que xa vai ser a terceira ou cuarta vez que estou sacando casi todos os anos para... Non, os postos salen todos a concurso. Sale o tema de casetas e sale o tema de bancada, licitación, no? E despois se presentan as persoas que queiran presentarse a un puesto, pois teñen que presentar tal o que sea, non é por licitación. E no tema do BNG sobre o Parque do Soneiro, hombre, se pasou estes días por ali, verá que prácticamente casi está rematado. Se deixou un pouco máis para adiante porque había outras cousas máis que facer, estábamos en plazo e prácticamente, a ver, o tempo que fixo este fin de semana non axudou moito, pero penso que se esta semana ven algún día bo, que prácticamente queda rematado. Bueno, pois ante o tempo tamén hai que primar un pouco a seguridade, pero de que están traballando no parque e que todo eso, sí. Vale? Bueno, pero se fai cando as cousas se poden facer e cando se poden levar adiante. O que lle digo é que o parque está a punto de rematarse, vale? Ben, moitas gracias, señora Outeda. Oxe non vai isto. Ahora. Aí vai. Moi boa tarde. Con respecto ao que me decía o portavoz de Esquerda Unida sobre a Escola de Música. Si é certo que a Escola de Música é Pepe Silva, chamase así, entonces tomamos nota para volver a recuperar eso, porque si é certo que a Escola de Música é Pepe Silva. Moitas gracias. Cedo a palabra a señora Domínguez. Hola, boa noite. Bueno, en principio vou a contestar un pouco en bloque as que se repiten, non? Os cargadores eléctricos, é verdad que a veces se estropean estos días, pero normalmente se reparan, salvo no Bran, que hai un pequeno problema por falta de pezas e foi no mes de agosto e é difícil porque ahora os almacéns non teñen produtos acumulados, senón que é sobrepedido e costoulle un pouco, pero con respecto ao coste é mínimo e o que se estaba tratando por recomendacións, sobre todo do Goberno Central, que foi que nos financiou, pois que un pouco incitáramos un pouco a población e que puxéramos un pouco da nosa parte para a utilización deles e que fora algo que se implantase pouco a pouco como así está sendo, non da maneira que queremos, porque evidentemente son moi caros e todos procuramos buscar outras alternativas se non temos os medios. De todas maneiras, é fácil de calcular e direille a persona que se encarga de controlar os recibos, o custe dos recibos de enerxía, que nos faga máis ou menos unha estimación, pero reitero de que moi pouco. A rúa escura, pois sí, a veces os obreros non son exclusivos e hai certas incidencias, pero bueno, a obra da rúa escura está en plazo e ahora mesmo
estamos un pouco pendentes do tempo porque hai que facer un hormigonado e queremos que se estabilice un pouco e están arranxando outro tipo de cousas como as conexións eléctricas porque vai todo entubado. A veces dependemos de empresas externas como pode ser Naturgy, como pode ser Gas, Telefónica, que non é así tan doado como parece desde fora, non? O muro de Entre Hortas pasa un pouco igual, bueno, ademais na Rúa Oscura convenio tuveron 15 días de vacacións e por iso non reanudaron as obras hasta a semana pasada. O muro de Entre Hortas un pouco tamén é así, depende un pouco do tempo porque non o ser de rebos é algo moi artesano e ten que estar un tempo máis ou menos acondicionado para facer ese tipo de obras. Pabellón de Cominiño, pois dicirlle que fun eu a que falín co colexio e tamén co meu compañeiro para que trasladase acordo coa arquitecta unha vez que xa estaba adxudicada a obra que procederan a facelo canto antes, pero bueno, hubo bastantes problemas polo tema de que tardaba máis que do que pensábamos, estamos falando de uns 3-4 meses, o permiso da Consellería para a retirada do amianto. Pero bueno, esperemos que en breve se resolva e estamos valorando entre urbanismo e nós tratar de coordinar as obras coa empresa tamén, a ver se podemos aproveitar, se o tempo permite, a Semana Santa para non interrumpir moito a actividade escolar. Bueno, con respecto ao pintado das rúas, asumo a miña responsabilidade porque depende un pouco tamén da licitación que houbo do asfaltado de outras rúas porque algunhas coincidían e era un pouco tirar cos cartos, pintar unhas rúas que despois se iban a asfaltar de novo. Entonces, a veces as cousas non coinciden, pero o que temos que facer é tratar de empregar os nosos recursos da maneira máis axitada posible. Tomo nota de que parece que hai pouca luz na Guieira e en Campos. Falo co electricista para que revise. En canto a obra de subida a Meloxo, decirles que temos prácticamente as cesións. Quedan moi poucas persoas, pero é porque non damos localizado os donos dos terreos. A ver se esta semana lle damos un pequeno avance e se non, teremos que publicalo no boletín para que os propietarios se den por enterados de maneira oficial. Losetas en rúas peonís, pois sí, a verdade é que estábamos un pouco apretados de presuposto a finales de ano, como é evidente, e sí que é verdade que somos moi pouco cívicos e seguimos circulando por zonas nas que non debemos. Estamos revisando e en breve procederemos ao seu arranxo. O arranxo de paseo de madeira de Porto Meloxo e do pabellón náutico xa en demasiadas ocasións, porque eu considero que temos que colaborar entre administracións, pero xa chega un momento que si Portos de Galicia, que o que ten a concesión dese paseo e tamén do pabellón náutico tamén ten que asumir as súas responsabilidades. Hubo aí un impás porque o delegado da zona sur está cunha baixa prolongada, pero xa tuvemos a visita da persona que o está sustituindo e xa ten conocemento deso e a ver se fai algo, porque, bueno, en Porto Meloxo o que non se poden é amarrar as dornas e os barcos a un paseo de madeira. Lóxicamente, eso deteriora o paseo e nós non temos xurisdicción para multar as persoas que non usan as cousas de todo con responsabilidade. Da mesma maneira que, non sei, que me parece que foi en Maite,
O da Cidadella tamén procuramos botar unha man cando se pode, pero é da Comunidade de Montes, e teñen un convenio coa Xunta de Galicia para a limpieza e o arranxo, non? Agora estamos a enterar estes días que pecharon a aula da Cidadella, pero sí que a Xunta ten esa responsabilidade coa Comunidade de Montes. Temos moitas protestas por o estado da zona dos merenderos, que non se pode utilizar, pero, bueno, nos aí non podemos facer nada. Sei, porque sí que me puxen en contacto con eles, en varias ocasións, que a Comunidade de Montes sí que lle reclama a Xunta que cumpla coas súas obrigas. En canto á recollida das baterías, bueno, pois está aquí o secretario xa conocedor, hai que facer unha nova licitación, un contrato novo, porque caducou e, bueno, quedou un pouco, bueno, entre que... Pero nós sí que estamos pendientes de vacialos e de levalos ao sitio adecuado. É simplemente eso que hai que proceder a un novo contrato de uso deses contenedores. O reloxo do Concello, bueno, pues, a verdade é que sí, que parece que é algo que lle preocupa moito aos veciños. Debo de estar 30 anos sin funcionar, pero últimamente é unha das cousas máis importantes, non? Que vos sería que eso fora un dos maiores problemas do Concello. Evidentemente, o problema é que o reloxo é antigo, necesita unha peza que non se fabrica en España, e entonces dependemos do distribuidor que a traía do estranxeiro, e estamos así desde principios de verán. Sí que desde o Servicio de Electricidade se recorda e se preocupa, pero hasta que non veña a peza non podemos facer nada. Por desgracia, estas cosas, como xa dixen, ahora mesmo os produtos, hasta nós mesmos nas compras, non? É máis fácil comprar de Amazon que esperar a que veñan as pezas da ferretería máis próxima. Pois con isto é un pouco igual, non hai almacenaxe e piden as pezas, pois igual que as tuberías e incluso a madeira, non? Que antes había almacéns que almacinaban grandes cantidades, pois agora non, e iso encarece moitísimos precios de todo tipo de produtos. Penso que non me queda nada atrás, e así xa saben vostedes que non teñen ningún problema, poñes contacto comigo e aclaramos o que faga falta. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias por a procurar responder ás preguntas e recoller tamén os rogos plantexados. Consellos sectoriais, bueno, fala do Consello de Turismo, o ano pasado hubo varios consellos de turismo, varios. En todo caso, convocaremos tamén en breve o próximo, e falarei cos concelleiros, concelleiras correspondentes de Deportes e Cultura, pois a ver se poñemos en marcha eses consellos sectoriales. Con respecto á obra de Mecos, a reforma, a adaptación do local que leva tantos anos paralizada esa obra e estábamos en un proceso de rescisión de contrato coa empresa, bueno, permítanme que un pequeno marxen para trasladarlle ao secretario que, como saben, se acaba de incorporar a situación deste expediente, que non é nada fácil, non é xinxelo, e a ver se somos capaces de darlle un pulo, porque é certo que esta situación é totalmente insostible. A ordenanza, horas sen música, é verdad que temos unha ordenanza e queremos facer unha serie de modificacións respecto a unha serie de eventos que se teñen solicitado e que ás veces temos algunha dificultade para autorizalo, e queríamos facer unha modificación da ordenanza que sí existe e facer unhas determinadas modificacións. Estamos con esas cuestións e, en todo caso, bueno, a ver se somos capaces de traelas no próximos plenos, non sei se do de febreiro, pero sí é certo que estamos traballando en esa. Falaban das marquesinas, é certo, bueno, aquí sempre hai este problema, cando hai un accidente nunha marquesina, nunha farola, nun banco, hai que facer un informe da policía para reclamarllos a aseguradora do vehículo, do privado. Esa aseguradora, se está conforme, pois realiza o ingreso, que, como saben, vai a Caixa Común, pero ás veces, claro, nunha partida non temos contemplado marquesinas e non temos cartos para as marquesinas. En todo caso, nos teñen que reclamado as de Ardia que se rompeu por un accidente, a de Balea en frente da farmacia tamén o mesmo, e se non é co orzamento municipal, bueno, pois
se non é co orzamento municipal, a ver se polo menos a través da liña esta do máis provincia que ahora está habilitada, pois incorporamos unha partida para poñerlas, porque é certo. Respecto á solución de Conchases e o problema que ten o veciño cos camións de peso grandes e co alero que ten ali, bueno, xa teño falado coa policía e hai que buscar unha solución, está claro. Posiblemente sexa buscar un novo sentido de entrada e salida dos camións por Conchases e salida polo acceso do Montiño, da Carballeira. Bueno, vamos a ver se lle damos unha solución, pero si son consciente de que, bueno, este veciño veu varias veces a falar comigo. Respecto á ordenanza de ruído, vostede mesmo dixo, nós trouxémola aquí, a oposición en conxunto se puso de acordo para que non salira adiante. Ademais, lembro-me perfectamente daquel pleno que viñeran responsables de locais de ocio nocturno, que era o que lles afectaba principalmente, e paralizouse e botouse para atrás. Aquí o que teñen ahora principalmente, nos volvemos a traer, confiamos en que os partidos, dado este interés, que saquen adiante, porque un dos problemas que se falaba era un agravio que os locais teñan que poñer un sonómetro, pero que é obligatorio. Todos, porque así o marca a lei galega, non é o Concello do Grove. Entonces, todos os locales de ocio da noite, todos teñen que ter un sonómetro, todos. Que, por certo, era un sonómetro que costaba entre 30 e 50 euros e donde o Concello tiñamos durante un ano o sistema de control digital deses sonómetros. E iso hai que volverlo a traer porque así ten que ser obligatorio, pero bueno, non hai problema, recuperamos esa ordenanza e a traemos outra vez. Respecto ao que nos trasladaba a compañera do Partido Popular, subida a Meloxo, había unha señal tirada e as fochancas de Meloxo tomamos nota, estamos agora co plan de asfaltados que esperemos poñer en marcha e non sei se isto todo está, pero sí que vamos a recuperar isto, ademais de resolver o problema do alumeado e que conecto, que xa contestou a miña compañera, de resolver en rúas e barrios a mellora dese alumeado. Subvencións de deporte tamén tomamos nota e nas mocións respecto á recuperación do camiño de Sesteiriña, a ver, o señor Noia acaba de falar que consultou expedientes, nós tamén o consultamos, eu teño falado co anterior secretario e xa yo dixen en varios plenos. É certo que vostedes na última pleno de outubro se falaba de que un particular tiña registrado no registro da propiedade este camiño, pero non é menos certo que nos planos do Pexón das normas subsidiarias aparece como camiño público. E como camiño público, eu, por outro caso que tuvemos con outros veciños, prevalece o que recolle a norma urbanística, neste caso nas normas subsidiarias e o Pexón. E son coñecedor dese informe que había feito no seu día o enxeñeiro de edificacións do municipio do Concello do Grove, por certo, informe feito antes de que nós estuvéramos no goberno, nós non éramos os responsables cando el firmou asinou ese informe, donde poñía en dúbida que fora un camiño público, e en base a eso, a empresa, que agora fixo todos os seus trámites, acadou os informes sectoriais pertinentes. Pero a cuestión básica, o camiño está aberto, o camiño é público, está aberto, e, polo tanto, así non o trasladou o anterior secretario, non se pode recuperar un camiño que é público e está aberto. A partir de aí, é certo que había unha anotación no registro da propiedade, é un trámite administrativo que temos que facer, coincideu finales de outubro, principios de novembro, o remate da Comisión de Servicio do anterior secretario e nada, informarei ao secretario actual, falaremos e en base ao que nos diga xurídicamente os pasos que dar, os daremos, pero na documentación que nos temos, desde logo, defendemos, e coa documentación que en ese expediente consta que trouxeron os veciños, temos claramente que ese camiño é público e como tal está. Entonces, prevalece esa acción pública respecto a esa cuestión. Respecto ao que conocemos coa Casa de Beni, eu non creo, se o dixen, desde logo foi un lapsus. Conozo a Beni fai moitísimos anos, fai moitísimos anos tamén que non sei nada del, creo que foi o que dixen, que non sabía nada del, e sabemos todos no Grove, porque así é conocida, que xa é a Casa de Beni.
Non é a primeira vez que o Concello ten interese por esa casa, non é a primeira vez. Que pasa? Que por primeira vez tiñamos un crédito para comprar esa casa e nós falamos con Beni, había un principio de acordo con Beni, nos truxe unha interlocutora, falouse con esa interlocutora dixo que podía ter clientes para esa vivenda a un precio superior do que lle ofrecía o Concello do Grove, que, por certo, nunca se falou do precio, e ela dixo que, bueno, cos trámites e o papeleo necesitaría 2 meses para falar. Cando nos enteramos que 3 semanas despois ten un principio de acordo de venta a un particular. Lóxicamente, para a nosa sorpresa, dámolo paso e sí, iniciamos o expediente de expropiación, porque confiábamos en que volveríamos a ter unha reunión coa representante que Beni nomeou e que esta persona sabía perfectamente do interese do Concello de Grove por facerse con esa vivenda. Por lo tanto, ese expediente continúa adiante e seguiremos co seu procedimento. Tomamos nota para actualizar o redín. En San Vicente, os postes, pois non é unha xestión nada fácil falar cos postes de Telefónica ou de o enerxía, pero, bueno, no seu día tamén a Diputación había feito a tramitación e confiamos, bueno, que isto vai adiante para sacalo. Terrible Alexandre Bóveda, señor Noia. Vostede di como compramos un terreno que ten unha carga. Coa documentación que hai, sempre busco o conflito, señor alcalde, e despois lánzame unha pregunta. Acordarase algo cos propietarios? Señor Noia, nós acordamos cos propietarios a compra do terreo e lle pagamos aos propietarios o terreo. Vostede pensa que unha institución como Grove compra un terreo sin tan sequera facer unha consulta ao registro da propiedade? No registro da propiedade aparece, e se mirou o expediente, e aquí, cando foi escrito e cando foi o pleno antes das municipales, aparece claramente terreno sin ninguna carga. Ninguna carga. Pero que máis? Este veciño que vostede alude presentou aí atrás unha documentación incompleta por parte do veciño, incompleta, e posteriormente presentou outra, donde el entende que en base a un acordo con unha empresa que xa non existe, ten ali uns dereitos. Bueno, nós temos un informe xurídico que nos di que non, e, polo tanto, nada vamos a facer. Alexandre Bóveda está perfectamente tramitado, está perfectamente acordado e está perfectamente comprado cos propietarios que o registro da propiedade establece que son os propietarios. Por lo tanto, non temos nada máis que falar. Se algún veciño se sente que os seus dereitos non foron respetados e considera que ten a obriga de defender a súa propiedade, pois iremos a un contencioso. Que lle adianto, e podo estar equivocado porque falo en base a que a asesoría xurídica nos traslada. Ningún recorrido. Ningún. Por lo tanto, o que vostede di, entendo que se pon de parte do veciño, pero quero dicirlle que está errado, porque ese terreo comprouse ao propietario real. Propietario ao 100% do solar e sin ningún tipo de carga. Ese documento que lle estou dicindo, esta información, está no expediente, de tal xeito que estamos totalmente tranquilos coa operación. Non hai contestación. O tema bueno, pois eu estou... Non, a afirmación basase vostede. Anselmo, non rogos e preguntos, non hai debate. Non hai debate. Entonces, lle estou dicindo a información que temos. Vostede me está dicindo que aquí o veciño trouxe unha información. Díxenllo. Esa información foi sometida a un informe e un dictamen xurídico que nos di que non ten razón. E máis, no registro da propiedade, copia desa parcela aparece claramente propietario no seu día Aliseda ao 100% sin ningún tipo de cargas. Punto. El ahora alude que hai unhas cargas que están inscritas, bla, bla, bla. E digo que ese informe xurídico nos di que temos toda a razón. Entonces, o veciño, para defender os seus dereitos, se os ve que realmente non se corresponde que nos di, pois o contencioso. Bueno, pois nos contenciosos iremos. Pero xa está. Pero estou dicindo
que ese expediente, esa información xa foi avaliada. Temos o informe feito e estou dicindo que a día de hoxe, coa información que hai e coa información que nos traslada o Registro da Propiedade e coa información que nos pasou o asesor xurídico, nós fixemos o que tiñamos que facer, falamos con que tiñamos que falar e lle compramos a quen lle tiñamos que comprar. E que pola nosa parte non hai que facer xa nada máis. Estou dicindo que esa información que presenta o veciño para nós non ten razón. Entonces, que vamos a sentarnos con él a qué? Por eso non se inclúe un posible expediente. Pero que expediente vamos a incluir? Pero para nós ese expediente está pechado. Bueno, pois... Que ten que ver con eso. Pois xa está. Estou dicindo que lle quero dicir, se quere seguir, liamos máis o lío. Pero, desde logo, para nós, a operación está pechada. Totalmente pechada. A ordenanza de antenas, sí que é certo que desde que se planteou aquí no pleno falámolo con a arquitecta e estaba xa recopilando información de outro tipo de ordenanzas que, por certo, en aquel pleno se aludía a unha serie de ordenanzas que incluso xa non estaban en vigor. Estamos recopilando ordenanzas para facer unha recopilación da mesma. O tema do control da policía local en determinados puntos, campos e outros sitios, bueno, a policía local ahora mismo estamos en un déficit importante de policías. Acabamos de solicitar á Academia Galega de Seguridade 4 policías para que se incorporen. O que pasa que, tal como está plantexado este procedimento, posiblemente hasta finales do ano 26 non teñamos eses 4 policías, o cal nos vai xerar un problema importante. Respecto aos patinetes eléctricos que saliron en varias cuestións, toda a razón, é unha labor que temos que facer e xa aplicar a ordenanza e desde logo en esa línea temos que estar. E respecto ao ascensor do auditorio, bueno, o ascensor do auditorio e outras cuestións máis. O director da obra, o director do proxecto, estuvo aquí a semana pasada, o mércores pasado, con uns técnicos especialistas na parte escénica, concretamente nunha empresa de xestión de ascensores e con outras problemáticas máis que temos respecto ao auditorio. Ten feito xa ese informe que nos lo pasou o venres e en base a eso reclamaremos a UTE a mellora e a solución dos problemas que estamos detectando, que son problemas xa de obra, de execución de obra, e que non ten sentido que siga así. Concretamente o ascensor, o que nos di informe desta empresa é que a execución da torre non foi correcta, de tal xeito que ten filtracións de agua que acaban no foso e ese foso afecta a maquinario do ascensor e, polo tanto, está cheo de agua e non funciona. Pero falamos do ascensor e falamos de algunhas cuestións escénicas e de algúns baños que non funcionan ben e, polo tanto, como lles digo, temos ese informe onde llevamos a reclamar a UTE a subsanación de todas estas cuestións de tal xeito que se solventen porque é o noso máximo interés. E confiamos que, desde logo, que a empresa responda, porque ademais estamos en período de garantía. Penso que temos contestado a todas as preguntas e rogos de... No. O reglamento de participación ciudadana, sí, porque había... pois sí. Pois casi. No, fixe unha prova de que se estaba atento, pero está atento. Entonces, sí, certo que tomamos nota e temos que sacar este tema de reglamento da participación ciudadana porque foi aprobado en pleno e por unanimidade, como ben decía, certo. Ben, e non vexo rogos e preguntas do Pexón, bueno, estamos ben, estamos avanzando, e, polo tanto, non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Gracias e boas noites.